Título imos a falar de Fernando VII, de este tipo tan majete que temos aquí, que, como vimos no capítulo anterior, pois xa traicionara a seu pai, conspirara contra el, contra Carlos IV, para intentar poñerse el de rei, despois abdicaran ambos vergonzosamente en Bayona, no irmán de Napoleón, forzados por Napoleón. Despois pasouse toda a guerra de independencia no castelo de Valencé, en Francia, xogando a billar, escribíndolle cartas a Napoleón, apoio destos baboso total, cando ao final os patriotas españois derrotan a Napoleón e se remata a guerra de independencia, pois Napoleón non tuvo máis remedio que soltalo. Eu penso que dixo, voñes a facer unha putada a estos españois mandándolles este tipo de rei. Bueno, é broma e non é broma. Entonces volve Fernando VII a España. Esta volta, pois como di aquí, aclamado como desexado, el deseado. Chegou a España en 1914 entre grandes aclamacións populares, e en España pois había un Consello de Rexencia e había unhas Cortes que aprobaran unha Constitución de carácter liberal en Cádiz, como vimos nos capítulos anteriores. Pero, cando chega a España, pois atópase con un clamor popular e con un manifesto dunha serie de deputados que chamaban o Manifesto dos Persas, porque empezaba, como decían os antigos persas, bueno, unha cosa así, na que estos deputados lle pedían a Fernando VII que abolise a Constitución de Cádiz e reinase como rei absoluto, que era o que decía, o que quería él. Él quería volver como rei absoluto, como decía a xente, vivan las cadenas. Bueno, pois que pasa? Que, bueno, a guerra e a ocupación francesa e a difusión das ideas liberais non fora en balde, e eso tamén calara en parte do pobo español. Entonces, bueno, chega Fernando VII en Valencia, entreganlle o Manifesto dos Persas, e el o primeiro que fai pois, é derrogar a Constitución de 1812 e anular toda a labor reformista das Cortes de Cádiz, ou seja, volver ao antigo réximen a situación que había antes da Guerra da Independencia. Bueno, isto pois non gustou aos sectores liberais que en moitos casos, pois, sobre todo algúns militares, algúns héroes da Guerra da Independencia como Espoz y Mina, o general Díez Porlier, que se pronunciou na Coruña, ou Torrijos, etc., pois pronunciáronse a favor do liberalismo e da Constitución de 1812. Todos estes pronunciamentos militares pois fracasaron e os seus protagonistas nuns casos tiveron que exiliarse e noutros foron executados directamente. Bueno, pois aquí vemos un pouco do manifesto dos persas e a situación pois sigue así de 1814 hasta 1820 con Fernando VII por reinando como rei absoluto e acabando con esos pronunciamientos militares. Por outra parte, en América pois estaba en marcha a guerra pola independencia das colonias americanas. E para axudar nesa guerra que explicaremos máis adiante, para axudar formouse un exército en España que iba a ser embarcado en Cádiz cara a América. E ao mando dese exército estaba o coronel Rafael de Riego. Rafael de Riego o que fixo en Cabezas de San Juan, na provincia de Sevilla, fixo un pronunciamiento militar, o sea, alzouse contra Fernando VII e conseguiu suficientes apoios, de forma que o rei non lle quedou máis remedio que aceptar a Constitución de 1812 e acatar un goberno liberal. Como dice aquí, para proteger a Constitución formouse a Milicia Nacional. A Milicia Nacional, como comentaba en capítulos anteriores, pois era un corpo de voluntarios liberais, armados, que tiñan como misión defender a Constitución. Esta Milicia Nacional, cando había gobernos progresistas,
sempre se creaba e cando hai gobernos conservadores máis adiante veremos que sempre se abolía outra vez. Bueno, Fernando VII declarouse pois, prisioneiro do goberno liberal que había en España e se vos acordades no Congreso de Viena en 1815-1816 creárase entre Rusia, Prusia e Austria e despois unírase Francia o que se chamaba a Santa Alianza, que tiña como obxectivo pois manter as monarquías absolutas en todo o continente. Bueno, pois Fernando VII pediu axuda a Santa Alianza enviou un exército ao mando do Duque de Angulema, conocido, era un exército francés, coñecido como os 100.000 fillos de San Luis, e entraron en España, desbarataron o goberno liberal e restauraron de novo a Fernando VII como monarca absoluto. Hai que comentar que Rafael de Riego, que temos aí o retrato, foi executado. Bueno, empeza, en esta época, bueno, aquí hai un erro, que o pronunciamento de Riego non foi en 1823, lóxicamente, sino en 1820. En 1823 foi cando entraron os 100.000 fillos de San Luis. Eso foi o que se chamou o trienio liberal. Despois do trienio liberal, pois empeza o que se chama a década ominosa. Que significa isto? Pois foi o período, digamos, máis malo do absolutismo de Fernando VII, porque tratou de, eliminou toda a obra legislativa do trienio liberal, volveu ao absolutismo, pero España estaba sumida nunha grave crise económica que non lle permitía pois, moitas florituras ni moitos movimentos. Porque, por un lado, a guerra de independencia contra os franceses, pois, deixara o país destrozado, a pouca industria que había, pois, quedara desfeita, e, por outra parte, tamén estamos no proceso de independencia das colonias americanas, co cual deixa de chegar as contribucións económicas desas colonias, co cual privan o Estado pois, dunha parte importante dos seus ingresos. Para superar a crise, pois intentouse, como en Francia antes da Revolución, pois que os privilexiados pagasen impostos, pero eso eran as propostas, pero estes privilexiados eran os principais defensores do absolutismo monárquico de Fernando VII como rei absoluto, polo cual o rei tampouco podía ir contra a xente que o apoiaba. Bueno, pois foi unha época, unha década bastante desastrosa. Fernando VII non tiña fillos, casouse con varias mulleres e, por fin, ca última, con María Cristina, pois tuvo dúas fillas, Isabel, a futura Isabel II e outra máis. Hasta ese momento estaba vixente en España o que se chamaba a Lei Sálica. A Lei Sálica impedía reinar as mulleres, co cual, se Fernando VII non tiña fillos, pasaría a ser rei o seu irmán segundo, Carlos María Isidro, pero el derrogou esa lei sálica a través de outra lei que se chamaba a pragmática sanción, co cual, derrogada esta lei sálica, eso permitía a súa filla a esa futura Isabel II poder reinar. Isto levou a un certo desconcerto entre os partidarios do absolutismo que se foron concentrando en torno ao seu irmán, en torno a Carlos María Isidro, mentras que os liberais pois iban concentrando en torno á futura reiña Isabel II. Como veremos, isto deu lugar, sería cando a morte de Fernando VII, o inicio das guerras carlistas, da primeira guerra carlista, sendo os carlistas os partidarios de que reinase Carlos María Isidro, o irmán de Fernando VII, os partidarios do absolutismo. Pero imos a ver en este tema un pouco a independencia da América hispánica, das posesións americanas de España, que como víamos, temos aquí o mapa, pois era desde a mitad de Estados Unidos, quitado Brasil, todo hasta
hasta, bueno, estas terras ainda non estaban conquistadas, aquí, isto do sur. Pero todo isto era o Imperio Español. Bueno, pois, cando foi a Guerra da Independencia, produciuse en España, como vimos, a creación de xuntas nas distintas cidades, despois xuntas provinciais e despois unha xunta suprema, e esas mesmas xuntas que asumiron o poder a falta do rei en España, pois tamén se deu en América. Nas cidades americanas pois tamén se constituíron xuntas. Esas xuntas, en algúns casos, empezaron a pedir a independencia, outras non, e había partidarios da independencia, partidarios de unha certa autonomía e partidarios de permanecer unidos, vinculados a España. E con todo eso, pois, empezou unha guerra civil, porque realmente España prácticamente non mandou tropas. As únicas tropas que mandou foron 10.000 soldados ao mando de Pablo Morillo, que acabaron co primeiro conato independentista en Venezuela e Colombia, na actual Colombia, contra Simón Bolívar a principios, na primeira etapa, de 1810 a 1815. Entonces, pues decíamos que era eso, era unha guerra civil entre americanos partidarios da unión con España e americanos partidarios da independencia. Quen dirixía o movimento independentista? Pois era os burgueses, os criollos en castelán, que eran de raza branca, o sea, descendentes de españoles nacidos en América, e que se vían un pouco ninguneados polo goberno de España. Aquí cita un pouco as causas da independencia. Por un lado, a difusión destes principios de liberdade e de igualdade da Revolución Francesa, e tamén se miraban no espello da independencia dos Estados Unidos, que fora o primeiro país de América que se declarara independente de Inglaterra, e eles vieron tamén como un exemplo. Por outra parte, esta burguesía crioula tiña un certo descontento porque estaba sometida a fortes cargas fiscais por parte de España, fortes impostos, e ademais cos Borbóns esos impostos pues, eran máis efectivos, o sea, mellorara moito a administración, e a parte España exercía o monopolio sobre o comercio. Como vimos, en primeiro lugar, antes estaba limitado primeiro ao porto de Sevilla, despois abrirase máis portos, pero era un monopolio que exercía o goberno español. Por outra parte, a maior parte dos cargos públicos estaban exercidos por peninsulares, por xente que iba da península a América a exercer esos cargos e non por esa burguesía crioula. E, por outra parte, pois, lóxicamente, na guerra de independencia, pois, España, na península, quedara moi debilitada e, despois de derrota de Trafalgar, sobre todo cando perdera a súa escuadra, cando fóramos cos franceses contra os ingleses, e despois que a invasión napoleónica. Bueno, este primeiro movimento independentista non triunfou, entre outras cousas, porque eso levouse a cabo durante a Guerra da Independencia. Durante a Guerra da Independencia, España era aliada de Inglaterra, entonces Inglaterra non apoiou este movimento independentista americano. Pero, unha vez rematada a Guerra da Independencia, sí que pasou Inglaterra a apoiar a ese movimento independentista e apareceron aí, pois, ou volveron líderes como Simón Bolívar en Venezuela, Colombia, Antonio José de Sucre ou José de San Martín na Argentina. José de San Martín era un antigo militar, un antigo coronel do exército español na Guerra de Independencia que se foi a dirixir a independencia americana. Bueno, pois isto empezou unha guerra, como decíamos, unha guerra civil, na que foron esta segunda fase de 1816 a 1826, en que todos os países xa eran independentes, pois empezou unha guerra en que a insurrección pois, generalizouse e os independentistas pois, acabaron derrotando
aos partidarios da unión con España. Todo isto foi así menos en México. En México a situación realmente foi distinta. México mantúvose en todo momento, México chamábase Nueva España, o vicerreinato de Nova España, e mantúvose en todo momento pois unido a España. O que pasa que cando en 1820 os liberais se fixeron co poder en España, pois México quixo permanecer no absolutismo e proclamou a súa independencia ofrecéndolle a coroa a Fernando VII, que se fora para ali, ou un infante que el designase. Entonces, Fernando VII de todas maneiras non aceptou, pero México en ese momento independizouse, pero para manter o absolutismo, e proclamou emperador a Agustín Iturbide. Despois, a deriva que levaría a México pois sería xa despois bastante distinta, pero en principio a súa independencia non foi como un movimento de liberación, de emancipación, sino todo o contrario, para manterse dentro do absolutismo monárquico. En 1826, pois España xa perdera todas as colonias, xa fora derrotada, aínda que non recoñecera a independencia, menos conservaba simplemente Cuba, as illas de Cuba, Porto Rico e as Filipinas, que as perdería en 1898, na guerra contra Estados Unidos. Con isto, pues rematamos este capítulo dedicado a Fernando VII.